Malestar no Grove por ser o único concello de Galicia que permanecerá no nivel máximo de restriccións sanitarias. O alcalde José Antonio Cacabelos critica que Sanidade si baixe de nivel a outras vilas como Sanxenxo ou Viveiro. Denuncia que o Grove sufre un agravio comparativo. Que tal? Boas noites. Precisamente Sanxenxo e Meaño son as dúas vilas do Salnés que si abandonan ese nivel máximo. De seguido ampliamos, pero antes, titulares. Falece un garda civil en Catoira nun accidente de tráfico. A súa moto saíuse da estrada cando ia asistir outro sinistro. O Partido Popular de Pontevedra volve sinalar ao alcalde da cidade como responsable do peche de Ence. Rafa Domínguez pide a Lores que se reúna cos traballadores da pasteira. A Xunta somete a exposición pública o proxecto da senda peonil na C305 nos tramos da Casilla e Burés, en Rianxo. A actuación supora un investimento de preto dos 400.000 euros. Noia acollerá este domingo a travesía nado solidaria entre o Porto de Testal e o Freixo. A proba organizada pola asociación Adecodea e o Concello busca promover o deporte adaptado. Comezamos coas novidades do Comité Clínico. O Grove é o único concello de toda Galicia que continuará nunha semana máis no nivel máximo de restriccións. Así o decidiu o Comité na súa última reunión. Segundo o conselleiro de Sanidade, a situación mellora de xeito xeralizado e os datos confirman que a quinta vaga está remitindo. Así as cousas, pediu responsabilidade e que a cidadanía non baixe a garda. A partir deste sábado, o Concello do Grove pasará a ser o único de toda Galicia no nivel máximo de restriccións. A situación mellora de xeito xeralizado en todo o territorio. La situación epidemiológica en Galicia está mejorando, está disminuyendo la incidencia acumulada. No es la situación óptima, pero sí que es cierto que tenemos una disminución en diferentes indicadores. Muros, Meaño e Sanxenxo pasarán do nivel máximo o alto, onde continúan Ribeira, Cambados, Meis, Vilagarcía, Portas, Poio e Pontevedra, entre outros. Tanto nestes concellos como no Grove, o ocio nocturno manterase pechado e os locais de hostalería terán que pedir certificado de vacinación, proba PCR negativa ou acreditación de ter pasado a COVID-19 os clientes que queiran utilizar o interior dos locais. No nivel medio estarán a Pobra, Boiro, Valga e Rianxo na área sanitaria de Santiago e a Illa, Cuntis, Barro, Vilanova e Catoira na de Pontevedra e o Salnés. Que quédanos aínda semanas de esforzo, non temos rematada a vacinación de toda a población. Especialmente importante, creemos que esta vindeira fin de semana, con todas as festas populares que vai haber en Galicia, días sinalados en todas as vilas e concellos, donde novamente hai que insistir na conveniencia de manter esas medidas básicas. Hemos constatado no estudio de gromos que facemos, e hoxe mesmo fixemos no Comité Clínico, que unha porcentaxe moi alta, probablemente a maior proporción de gromos sucede nestas festas privadas que están prohibidas. O conselleiro fixo tamén un chamamento á cidadanía para que manteña as medidas de prevención dos contaxios, máis aínda nunha fin de semana como a que ven, na que coinciden festas patronais en diferentes puntos de Galicia. Estes vos datos de incidencia acumulada 7 a 14 están a producir, afortunadamente, pois o cambio de medidas, non? Tiñamos varios concellos en nivel máximo, hoxe quedanos solamente un. Tiñamos a 7 ciudades en nivel alto, ou se quedan 5. Confiamos en que eso siga baixando e esa relaxación se pode ir producindo pois máis pronto que tarde. Como adiantábamos ao comezo das novas, tras a súa última reunión, o Comité Clínico decidiu deixar o Grove como o único concello de Galicia no nivel máximo de restriccións, unha medida que non gustou ao alcalde da vila. José Antonio Cacabelos critica que Sanidade si baixara ao nivel alto a outros municipios que se atopan nunha situación semellante á da súa localidade, como Sanxenxo e Viveiro. Asegura que a decisión se basea en criterios subxectivos e denuncia un agravio comparativo contra o Grove. Monumental enfado do alcalde do Grove tras coñecer a decisión do Comité Clínico de deixar o seu municipio como o único de toda Galicia no nivel máximo de restriccións. É lamentable o que acaba de acontecer hoxe no Comité Sanitario da Xunta de Galicia. O propio conselleiro dicía que non era culpa del, que era culpa do Grove, que era culpa dos positivos que había do Grove e que en todo caso teríamos que todos reflexionar que é o que está pasando no Grove e que, polo tanto, esa evaluación que había que facer, e eu dicía o conselleiro que había que darlle a volta, porque non fixeron esa mesma análise respecto aos outros concellos que deberían de estar en nivel máximo e non están, e están en nivel alto. Cacabelos denuncia un agravio comparativo na decisión do comité. Asegura que nunha conversación telefónica o propio conselleiro de Sanidade lle transmitiu que tiveron dúbidas con outros municipios como Sanxenxo e Viveiro, xa que tamén superan os datos obxectivos de incidencia acumulada para estar no nivel alto. Si somos obxectivos,
Sanxenxo supera os 125 a 7 días igual que o Grove, Sanxenxo supera os 500 a 14 días igual que o Grove, pero lamentablemente Sanxenxo pasa a nivel alto igual que 55 concellos de Galicia e o Grove mantense nivel máximo sendo o único concello de toda Galicia con este nivel. Segundo o rexedor, a incidencia acumulada a 7 a 14 días do Grove é de 178 e 172 casos por cada 100.000 habitantes, respectivamente. En Sanxenxo estes datos sitúanse nos 136 e 539 casos. Polo tanto, ambos municipios superan os limiares marcados polo Comité Clínico pro cambio de nivel, que fixaba o paso ao máximo ao superar os 125 casos por cada 100.000 habitantes a 7 días e os 500 se falamos de 14 días. O Grove acaba de ser agraviado comparativamente, se acaba de dar un golpe no sector turístico económico desta vila de xeito importante, porque a repercusión mediática lamentablemente vai ser importante. As consecuencias xa estamos empezando a velas coas chamadas aos hoteles preguntando se poden vir esta fin de semana ao Grove, se poden seguir mantendo as súas reservas no Grove ou se teñen que cambiar a outros destinos, porque o Grove está como pobo marcado como de máxima restricción sanitaria en toda Galicia. José Antonio Cacabelos insistiu en que non aceptan esta decisión de Sanidade e agarda que a Consellería reflexione sobre a determinación de manter o Grove como único concello no nivel de máxima alerta. En canto a actualización dos casos activos na nosa contorna, continúa a tendencia baixa na cifra de casos positivos na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. A día de hoxe hai 2.029 persoas coa infección activa, 80 menos que onte. Nas últimas 24 horas detectáronse 69 novos contaxios, que se viron compensados polas 149 altas epidemiolóxicas. Pola súa banda, a presión hospitalaria medra lixeiramente. Segundo o Servizo Galego de Saúde, hai 36 pacientes ingresados con COVID-19. Deles, 8 evolucionan na unidade de cuidados intensivos do Hospital Montecelo. Dende o inicio do plan de contingencia da pandemia, superaron a infección 17.985 persoas na área sanitaria. En canto á área sanitaria de Santiago Barbanza, o último balance de casos activos nesta área deixa un total de 1.753 positivos, 51 casos menos ca onte. Hoxe son 35 os pacientes ingresados, 30 en planta convencional, un menos ca onte e 5 na unidade de críticos. Por concellos a situación é moi semellante á da xornada anterior, a excepción de Ribeira, que sofre un lixeiro incremento no número de contaxios, pasando de 122 a 126, e Rianxo, que pasa de 40 a 41. No resto de municipios, os casos activos baixan ou se manteñen nos mesmos rexistros que no día anterior. Muros ten hoxe 41, 2 casos menos, Outes que hai 3 positivos e queda en 15, Noia mantense nos 39 de onte e Porto do Son baixa 1, quedándose en 29. Pobra suma hoxe 31 casos activos, 4 menos que onte e Boiro 82, un menos. Lousame continúa na franxa de 1 a 9 casos activos a 7 e 14 días. Mais novas, hoxe temos que lamentar o falecemento en Catoira dun garda civil nun accidente de tráfico. O axente desprazábase a asistir outro sinistro na AP9 cando a súa moto saíuse da estrada na EP 8001 caendo na beira vía. Os servizos de emerxencias desprazáronse ata o lugar do accidente, pero non puideron facer nada por salvarlle a vida. A traxedia volveuse a acudir á vila de Catoira. Un novo accidente de tráfico saldouse cunha vítima mortal. O falecido é un garda civil de tráfico que se dirixía cara á AP9 para asistir a outro sinistro. A súa moto saíuse da calzada na EP 8001, atravesando o carril contrario e caendo na beira vía. El viña de Catoira para arriba, supuestamente iban para un accidente para a autopista. As causas do accidente aínda se descoñecen, pero as primeiras pescudas sinalan que puido deberse a un cegamento provocado polo sol. Pois pode ser por un deslumbramiento do sol, supuestamente, polo que se nos estuera aquí contando tal, que pudo ser polo sol. Ata o lugar desprazáronse os servizos de emerxencia que nada puderon facer por salvarlle a vida. Nós estuvemos Protección Civil de Catoira, o GES de Padrón, 061 de Rianxo e tráfico, os compañeros del do traballo. O falecido tiña 51 anos, era natural de Ourense e residía en Ponteareas. O lugar no que perdeu a vida é un tramo que xa foi sometido a debate en varias ocasións pola súa perigosidade. Na estrada sucédense varias curvas e, segundo sinalan dentro dos servizos de emerxencias, xa se registraron varios accidentes. Sí, bastante, porque é un sitio onde suben todo gas para arriba. É un sitio de moitos accidentes, últimamente estaba vendo varios. De todos os sinistros que se deron últimamente, este é o primeiro que se salda cunha vítima mortal. Dende as diferentes administracións, así como dende a Garda Civil, xa mostraron as súas condolencias aos familiares, compañeiros e amigos.
O Partido Popular de Pontevedra volve sinalar ao alcalde da cidade como responsable do peche de Ence. Hoxe o seu voceiro saiu ao paso das acusacións de Miguel Anxo Fernández Lores, que asegurou que a formación está detrás do boicot do pregón das festas da Peregrina o pasado sábado. Rafael Domínguez insistiu en que critica calquera tipo de violencia e emprazou a Fernández Lores a reunirse cos traballadores da pasteira. O Partido Popular de Pontevedra volve desmarcarse do boicot ao pregón das festas da Peregrina e dos actos violentos que protagonizaron o sábado un grupo de traballadores de Ence. Condeno todo tipo de violencia, pasada, presente o futura, y de eso no debe quedar ningún tipo de duda. Y me parece que en los últimos 4 meses he condenado muchas más veces la violencia que Lores en 22 años. Y creo que nadie que quiera ser alcalde de Pontevedra puede estar del lado de los violentos, y yo desde luego quiero ser alcalde de mi ciudad. Insiste en condenar a violencia e tamén insiste o sinalar o alcalde de Pontevedra como responsable da situación que viven os traballadores da pasteira. Rafa Domínguez reclamou a Fernández Lores que lles busque alternativas laborais e demandoulle que se reúna con eles. Él tuvo la capacidad y el ingenio para hacer que 500 familias se vayan a la calle. Pues ahora le pido que tenga la misma capacidad y el mismo ingenio para buscar una alternativa y puestos de trabajo en nuestra ciudad a esas 500 familias. Le pedimos a Lores que como primer paso se reúna con los trabajadores de Ence, que les escuche, que se ponga en sus zapatos y que tras hablar con ellos busque puntos en común con estas 500 familias que por su culpa se pueden arruinar. Domínguez tamén se pronunciou sobre as críticas do alcalde a varios concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular que despois dos incidentes violentos do sábado puxeron os chalecos amarelos que levaban os traballadores. Por os petos non é ser violento. Houve moitísimas familias ontem o sábado que levaron os petos e que non fixeron uso da violencia en ningún caso. Cando Lores entrou no cafetín que eu entrei con el, sin saber se había os petos ou non os petos, xa comezou a berrar comigo dicindo que a culpa era miña e que non éramos violentos. A única salida que el ten neste momento para dicir para explicar que as 500 familias se van á rúa, entón botalle a culpa ao Partido Popular. Para Rafa Domínguez, a única posibilidade de evitar o peche de Ence en Pontevedra é mantela en Lourizán. E onte a noite, na praza do Concello de Pontevedra, acolleu un dos concertos máis agardados da programación das festas da Peregrina. A zona acotada con 500 cadeiras quedou pequena para ver a Paul Grange e centenares de persoas, sobre todo mozos, xuntáronse nos seus arredores. Dende o Concello recoñecen a gran afluencia que se deu, pero insisten en que se cumpriron as medidas de seguridade. Tan só se puxeron 3 denuncias por comer na vía pública. O PP, pola súa banda, pediu responsabilidade á edil de festas. Pola expectativa xenerada polo concerto e sendo conscientes de que dentro do espazo perimetrado non iba a haber espazo suficiente pola expectativa que se estuvera xenerando, pois se tomaron moitas medidas correctoras previas, como reforzar a presencia policial, reforzar a presencia de protección civil, estar constantemente controlando que non se incumplise a normativa sanitaria de ter que ter a mascarilla sempre que non se garantice o 1,5 metros e que non se producise problemas dese tipo, nin de comer, nin de beber, nin nada, porque sabemos que podía ser o que fixese que se cumplise algunha norma sanitaria e constantemente se estuvo cumplindo. De feito, 3 denuncias exclusivamente por comer pois, son as que fixo a Policía Local, son poucas. Le pido responsabilidad a la concejala de fiestas para que no se produzcan situaciones como las de ayer, en las que hemos visto gente que incumple claramente las medidas de seguridad. Y además es la población de más riesgo, la población que estamos intentando, desde el punto de vista médico, que se conciencie más, la población en la que intentamos evitar, en la medida de lo posible, todas estas aglomeraciones, y el Concello sea el catalizador de que se produzcan estas aglomeraciones como la que hemos visto ayer, es preocupante para la situación pública y para, pues que esperemos que no haya un brote de contagios. Facemos unha pausa para a publicidade e a continuación regresamos con máis novas, entre elas o anuncio da Consellería de Infraestructuras e Mobilidade de someter a exposición pública a construción dunha senda peonil en Rianxo. Ata agora. Continuamos nas novas do día. Satisfacción en Rianxo polo anuncio da Consellería de Infraestructuras e Mobilidade de someter a exposición pública o proxecto de construción dunha senda peonil na estrada comarcal AC305, no tramo comprendido entre a Casilla, Oraño e Burés. A actuación supera un investimento de preto dos 400.000 euros.
O alcalde Adolfo Muiños mostrou a súa satisfacción por este anuncio da Xunta, xa que permitirá resolver unha bella demanda veciñal e tamén do propio concello. Falo de anos non agardando por este investimento no noso concello. As primeiras beirarrúas novas que se fan no vial AC 305, que levamos tempo tamén facendo un pouco seguimento, insistindo diante da administración que para nós eran absolutamente necesarias para, de alguma maneira, aumentar a seguridade vial no noso municipio, non? Ademais, concurrían determinadas circunstancias de tipo persoal nalgúnas familias afectadas neste vial que exixían pois dunha actuación, non? A actuación prevé a construción dunha senda peonil na marxe dereita da AC 305. Actuarase basicamente en 2 tramos diferentes. O primeiro deles de Burés a Xens, onde conectará coa senda xa existente. O segundo dos tramos comprenderá a zona de Contres ata a Casilla. O período de presentación de alegacións estará aberto ata o 21 de setembro. A Xunta agarda poder sacar a licitación as obras a finais deste mesmo ano, para que a súa execución poida ser unha realidade xa en 2022. E o Concello de Cambados remata as obras de urbanización da Rúa Sevilla. O proxecto incluiu a reforma, a construción das beirarrúas, a mellora da calzada e a creación dunha rede mixta que separe os sumidorios de fecais e pluviais. A intervención tivo un custo de 154.000 euros. A Rúa Sevilla de Cambados presenta un aspecto totalmente renovado. A obra realizada polo Concello coa financiación da Deputación de Pontevedra permitiu mellorar por completo a imaxe da rúa. Existía unha zona de aparcamento a ambos lados, polo cal non había un sitio por onde circular os peóns. Pois temos a situación nesta rúa que ademais hai varias persoas que teñen unha situación de mobilidade reducida que non tiñan por onde transitar, por onde percorrer esta rúa, e o feito de que existan estas beiras rúas para poder percorrer pois tamén é algo moi positivo, e sobre todo tamén o tema do asfaltado, porque se producían grandes charcas tamén cando chovía. A obra estaba programada para o ano pasado, pero decidiuse pospoñela para realizar unha reforma integral de todas as redes soterradas, duplicando o orzamento ata os 150.000 euros. Decidimos paralizalo e duplicar o orzamento para o ano seguinte para incluir tamén esas redes separativas, non? Donde agora vai unha rede de pluviais conectada directamente a rede de pluviais da auga recorrida directamente ao mar e unha rede de fecais que van á depuradora. Por lo tanto, o problema dos vertidos nesta rúa é un problema menos que imos ter xa. A obra tiña un prazo de execución de 3 meses que non se cumpriu. O motivo foi que as entradas das casas non estaban todos ao mesmo nivel, o que obrigou a realizar reformas para adaptalas. O estado da rúa antes desta obra era bastante deteriorado. A obra tuvo certas complicacións porque foi unha rúa que se edificou antes de urbanizar, por lo tanto había vivendas máis altas, vivendas máis baixas, tuvo certas complicacións técnicas, incluso algún reformado do proxecto, e a baixa que inicialmente había cando se licitou terminouse reinvertindo na propia obra en melloras que se fixeron. A reforma incluiu ademais a sinalización da rúa. Dende o Concello sinalan que o resultado é moi satisfactorio, especialmente para os veciños, pero tamén para os visitantes, xa que se trata dunha rúa moi transitada pola súa proximidade á Praza de Fefiñáns. Outes está a cometer un plan de mellora e mantemento de varios dos parques infantís existentes ao longo de todo o municipio. Segundo explicou o alcalde Manuel González, con este plan pretenden dar solución ás deficiencias que teñen na actualidade estes espazos de xogo. O Concello de Outes vai destinar uns 50.000 euros a actuacións de mellora e mantemento en diversos parques infantís do municipio. Está previsto actuar nos espazos de xogo de Cando, Portosiabo, na Horta do Muiño e Santo Ourente. A maiores actuarase tamén en maior profundidade nos existentes na Praza da Cruz e en Pontenafonso. Por unha banda, o que vamos a facer é unhas actuacións de mantemento en 5 parques infantís do Concello, repartidos en todo o Concello. Estas serían reparacións, digamos, menores, pero que son necesarias para reparar elementos. Estamos falando do Parque de Cando, estamos falando do Parque de Portosiabo, estamos falando dos parques de aquí da Horta do Muiño de Serra de Outes e do Parque de San Ourente. E, por outro lado, vamos a facer 2 actuacións un pouco máis fondas, un pouco máis profundas, tanto no Parque da Cruz, tamén na Serra de Outes, na Praza da Cruz, e como no Parque de Pontenafonso. Esta xa sería unha actuación, donde vamos a sustituir elementos, sustituir o propio chan.
O alcalde Manuel González sinalou que estas actuacións buscan corrixir o forte deterioro sufrido nos parques infantís nos últimos anos. Nos, con estas actuacións, o que facemos é, de alguma maneira, pois, manter o compromiso de apostar polo mantemento de infraestructuras máis que por facer outras novas, mantemento e reparación das existentes. O Concello de Noia e Noia Histórica veñen de asinar un novo convenio de colaboración. Segundo informaron fontes municipais, trátase do acordo de maior contía asinado a todo agora entre as dúas entidades, por un importe de uns 50.000 euros. Dese total, aproximadamente 20.000 serán destinados a optimizar o funcionamento da plataforma de venda en liña, va de tiendas, e a cantidade restante irá a actividades en campañas de promoción do comercio local que a patronal realizará ao longo do ano. E o Paseo da Calzada de Cambados acollerá outro ano máis a Feira de Oportunidades. O recinto volverá a estar pechado adaptado para cumplir con todas as normativas sanitarias. Para os comerciantes é unha gran oportunidade de vender os stocks despois dun ano moi complicado. Unha das feiras de oportunidades máis demandadas da contorna regresa outro ano máis a Cambados. A vindeira fin de semana no Paseo da Calzada, un total de 21 establecementos ofertarán os seus produtos a uns prezos moi reducidos. A feira do ano 2021 é unha feira que vai ser o día 13, 14 e 15 de agosto, vai ser das 11 da mañá hasta as 11 da noite, non se vai a cerrar, van a participar sobre 21 stands, o 70% son locales, son comercios locales e un restante da fora. A feira é unha gran oportunidade para os comercios para vender os seus stocks, especialmente despois dun ano tan complicado. Esperamos con isto reducir os stocks que temos, xa que foi un inverno bastante malo, unhas navidades bastante males, está sendo un verán bastante atípico porque hasta ahora estaba chovendo e iso tamén nos afectaba. Creemos que agora con esta feira podemos reducir os stocks, incrementar un poquinho a caixa para o inverno, o inverno-otoño que venos encima. Pero sobre todo é unha oportunidade para os clientes, que poden mercar todo tipo de produtos de gran calidade a uns prezos moi económicos. Sí, os sectores van a ser textil, calzado, deportes, alimentación, un poquinho de todo, non? Os máis afectados ahora mesmo dos sectores que estamos tendo é textil e calzado, motivado a, por exemplo, estes días o clima que nos está afectando e despois a todo o que pasamos durante Navidades, cerres perimetrales, todo o que tuvemos relacionado co COVID. Para cumprir coas normas sanitarias, o Concello e a Asociación de Comerciantes Zona Centro repetirán as medidas de seguridade da pasada edición. O plan de seguridade casi é o mismo que o ano pasado. Vamos a ter unhas persoas ao principio na entrada e na salida, pedindo temperaturas, gel, división, o que distanciamento, eso queremos controlar ben, porque aquí acumúlase bastante xente. Logo queremos que eso funcione. Tanto para a asociación como para o Concello, as expectativas son moi altas. Agardan como mínimo repetir o número de visitas que o ano pasado. Para incentivar que máis persoas queiran achegarse, o Concello organizará diferentes eventos como actividades para nenos ou os concertos da Ocabán e Cantigas e Agarimos. Unha serie de posibilidades lúdicas para gozar da fin de semana en Cambados. Máis actualidade, Noia acollerá este próximo domingo, 15 de agosto, a travesía nado solidaria entre o Porto do Testal e o Freixo. A proba, organizada conxuntamente pola Asociación Adecodea e o Concello, busca promover o deporte adaptado. Esta mañá presentábase no Concello noiés a 19 edición da travesía nado solidaria entre o Porto de Testal e o Freixo. Todo un clásico nas actividades deportivas do verán no municipio. A proba, que terá lugar este vindeiro domingo 15 de agosto, está organizada pola Asociación Adecodea e o propio Concello. Arrancará a partir das 10 da mañá, e como se incide dende a organización non terá un afán competitivo, senón o que busca é promocionar o deporte adaptado. Como ben sabedes, esta non é unha proba de carácter competitivo, sino que o obxectivo principal é pois a promoción do deporte no colectivo das persoas con discapacidade, a solidaridade, a integración e inclusión a través do deporte. As inscricións poden realizarse a través da páxina web galitimen.com. A cota de inscrición é de 10 euros e a organización limitou a participación a un total de 75 nadadores, debido á actual situación COVID. Animar aos nadadores a que se inscriban. Este ano temos a limitación en 75 nadadores. Polo tema do COVID hai uns protocolos, queremos non saturar porque ao ter que viren as persoas nas embarcacións.
pois intentar que non haxa unha aglomeración intensa, aínda que si se lle vai a proporcionar a todos os nadadores ao chegar ao Freixo unha mascarilla para, na medida do posible, intentar evitar que haxa contagios na actividade deportiva. Dende a organización agradeceron tamén ás distintas casas comerciais e entidades colaboradoras o seu apoio coa proba, xa que sen a súa axuda sería prácticamente imposible poder levala a cabo. Ata aquí as novas do día deste martes 10 de agosto. A información continúa na nosa página web e nas nosas redes sociais de Twitter e Facebook. Nos volvemos mañá con máis novas. Ata logo.